Coloca en posición o obxectivo de 4 aumentos co máis pequeniño. Coloca a platina na posición máis baixa usando o parafuso macrométrico. Coloca a preparación sobre a platina. Acende a fonte de luz. Sube a platina ata a posición máis alta. Enfocar alonxando a platina moi a modo co parafuso macrométrico. Axusta o enfoque co parafuso micrométrico. Centra a mellor zona e cambia o obxectivo de 10 aumentos. Axusta o enfoque co parafuso micrométrico. Centra no campo visual a zona que queres ver a maior aumento. Cambia o obxectivo de 40 aumentos. Axusta o enfoque co parafuso micrométrico e centro o motivo.